Estamos no centro xeográfico da Galicia, na comarca da Ulloa, un entorno cheo de natureza e tranquilidade. Aquí, no Concello de Monterroso e da man de 5 mulleres emprendedoras, naceu un proxecto innovador de cosmética ecolóxica que transforma materias primas en principios activos. Unha empresa que dá viabilidade económica ao rural galego e que aporta un valor engadido aos produtos autóctonos. Imos coñecelas. Pois a verdade, tanto Milulloa como Granxa Maruxa, pois levamos 20 anos, non? Traballando no rural, sector primario. Chegou un momento, non, que decidimos, pois realmente, pois darlle un valor engadido ás materias primas que nos mesmas producimos e darlle pois pois esa unión, non, de facer algo en conxunto que sempre quixemos facer. Non sei que pasa na comarca da Ulloa, que somos un montón de mulleres emprendedoras, que nos levamos fenomenal, que estamos axudándonos sempre. A veces estas cousas que din que seas mulleres, as mulleres axudámonos. Vamos, eso non temos absolutamente ninguna dúbida. De feito, pois eso, somos cinco, que non tivemos nunca ningún enfado, nin problemas, ao contrario, todo é axuda, estás ti mal hoxe, eu estou ben, axúdote. Pois, pura casualidade, grazas. Nada, estudiei empresariais en Lugo, e, bueno, esta granxa que era do meu pai, pois sempre tivemos caseiros, despois empezamos, bueno, a arrendala e demais. Bueno, pois a casualidade de estar un día donde vive a miña irmá, que é un quilómetro, abrir a porta, ver un montón de vacas aí que estaban perdidas, traelas hasta aquí, hasta a granxa, e pensar que, bueno, que era facilísimo, claro. Dixen, carai, fanme caso, tal e cual, entón iba a acabar o contrato de arrendamento e pensei, pois, non sei, vou intentar facer algo aquí, non? E así foi como empecei, fai 20 anos xa, sin ter nin idea, nin de tractores, nin saber o que era unha labaza, unha vaca seca, bueno, unha cantidade de cousas que fun aprendendo e sigo aprendendo cada día. Pois ahora temos 50 en total, e despois, bueno, en Muxidos están ahora 33. Moi pequena porque, bueno, claro, realmente ti para facer, levan, por exemplo, leite corporal leva un 40% de leite, pero con 300 litros, pois, faz moitas unidades. Home, é un reto, eu penso que é unha necesidade que hai que facer, non? A cosmética leva moitísimos aditivos, moitísima química, bueno, química é todo, non? Pero química natural. Entón, nos, bueno, tiñamos que darlle valor ao producto que nos mesmas producemos, non? A miña irmá ten unha granxa de vacas, o leite está mal valorado, é mal pagado, porque, lóxicamente, e despois as plantas das nosas socias, pois fan uns oleatos con plantas autóctonas, como a milenrama, que teñen unhas propiedades fantásticas, por que non darlle un valor ao producto que nos temos, non? Entón, decidimos eso, facer o primer leite corporal feito con leite, que é o evidente, ningún está feito con leite, non? Entón é de unha altísima calidad, unha altísima hidratación, é feito con producto todo de aquí. Por suposto, de feito, por exemplo, a loción capilar pois está baseada nunha receita de Santa Hildegarda, ademais unha muller interesantísima, non? Unha abadesa alemana que foi santificada fai pouco, non? Que foi unha feminista, unha muller que, bueno, sabía absolutamente de todo, de música, de botánica, non? Mellorada con cousas pois un poquinho máis galegas. E despois, pois, a tradición, non? Pois aí están as nosas socias, que chamámoslle un pouco as meigas da Ulloa, non? Pois, claro, a Chus, a farmacéutica, a bióloga, a Carmela Anxos, é que é todo, unha
una unión de, pues de sabiduría, por, de alguna manera, ¿no? Estamos no rural, sí, pero también fixemos una carreira, e despois 20 anos de traballo no rural, pois aprendes moito. Pois mira, temos o leite corporal, que é este, despois temos isto que é un tónico capilar, feito con alcohol de ortiga, romero, buxo, sarxa, pemento de padrón picante, que se fixo pues, gracias a mí. A miña socia Chusa pues, xa o facía dende fai moitos anos e a verdad que non había dito nada e de repente un día dixo, sí, veo a buscar alguén, dame ese producto que tes pa o pelo. E digo, pero se eu teño 4 pelos e non me diseches nunca nada, déxame probar. E bueno, eu teño 4 pelos, pero parecen 8 desde que o utilizo, non? Entón, bueno, encantadísima, o sacamos ao mercado, ten unha resposta moi positiva, funciona moi ben e, bueno, e despois temos unha crema facial rexeneradora que está feita con leite, con aceite de mil en rama, de romeu, bagazo de mazá, de ribela, leituga de mar de ardora, cera de polemel, vitamina E, es decir, todo intentando xa unirnos a outros productores pequenos como a nós e facer unha cosmética galega de moi alta calidade. Vamos a ver, en principio empezamos con un mercado moi de aquí, de proximidade, porque tanto Granxa Maruxa como Mil Ulloa son empresas que teñen pues, unha gran fiabilidade, non? Entón, bueno, pues, a xente sabía que todo o que sale de aí é bon, non? Ahora estamos xa máis nun mercado hacia o exterior, pero hacia o exterior, hacia Madrid, Barcelona, estos sitios que lle están dando un valor a este producto porque alucinan que 5 mulleres, gandeiras e agricultoras se unan para facer, din, pero este proxecto é precioso, non? Encima, a calidad de precio é absolutamente alucinante, é unha crema que ten unhos precios moi, moi lóxicos, moi razoables para a calidade que ten. Un xel xampú alucinante, feito con mel, con unhas proporcións de mel, de soboral, de alta montaña, sin filtral, ecolóxico, con levadura de cerveza de Toupiña, que é unha das primeiras cervexas ecolóxicas de Galicia, logo levará pues, leite mil en rama, non? É dicir, unha maravilla. E despois tamén temos un protector labial feito tamén con mel de soboral, bueno, un ingrediente, un segredo. Moi galego, moi galego. Van a ser os bicos galegos, vamos, máis enxebres. Cara ao futuro, vamos a ver, que nos, como tampouco tivemos, temos unos prezos elevados, ni moito menos, o contrario, que queremos democratizar unha cosmética co selo Eco Plus, que é o máximo, xa solamente, xa ter eso, xa tendría que valer 10 euros máis, non? Pero o que queremos, non, o contrario, ter cousas boas a un prezo razonable, que ao final sempre queda o distribuidor, os grandes, sempre quedan con todo e hai que loitar un pouco contra esos beneficios que non teñen sentido. De logo, as ideas que temos, xa empezamos a ter así algúns fans, non, de, pues, da nosa cosmética e da nosa forma un pouco de vida que levamos demostrando pues, xa moitos anos. Eu non sei a quen lle escoitei que os cartos tiñan que ser como as patacas, que pudriran de ano en ano. É dicir, que poideras ter cartos, axudar a toda a xente que tes a teu alrededor, vivir dignamente, sin que podas ter un pouco de a casa quente, que non te chova no tellado, pero que revertiras todo o que ganas en axudar, en compartir con outra xente, en estes momentos que estamos vivindo nestos xustos, me parece que é importantísimo a colaboración e amasar cartos non ten sentido de ninguna maneira, é dicir, co que contaminan, ademais. Pero como decía Benedita Sánchez, hai que colaborar, nunca competir. E esa é, dende o principio, foi o noso lema, non, de que cada un ten a súa propia historia, entendes,
y entre todas, pues que faz a vida muchísimo mejor. Era urbanita, vivía en Vigo, a los 50 años decidí ir aquí, a lo rural, es decir, con toda una vida feita en Vigo, viviendo en el centro de siempre, acabar en lo rural, y de repente que ahora, aunque me paguen, aunque me den un sueldo, no marcho para Vigo. Salvo que mi nai me necesitara para ir a cuidarla, eso sí. Mira, él ha pagado. Pareceme que no es una moda, es una forma de vida, ¿no? Que cada uno se expresa pues, como quiere. También pienso mucho en la libertad, ¿no? O sea, pues nos criámonos en Vigo, en el centro, que en aquel momento no, vamos, que no falaba galego ninguén, menos en nuestra casa, así que nuestros padres siempre falaron galego, un de nuestros hermanos filólogo, profesor, o sea que vamos, témolo mamado, ¿no? Pero pienso que bueno que hay una como un cambio, ¿no? Que así como antes estaba como o galego, como que éramos paletos, o somos listísimos, somos lo mejor que hay, ¿no? Además estamos siempre en todos los lados, ¿no? Ter ese orgullo, ¿no? Pues yo soy granxeira, tengo vacas, ¿sabes? Y eso es fantástico, porque mucha gente, ay, como que le daba vergüenza decir que tenía vacas, ¿qué dices? Pero tengo vacas, tengo un tractor, ¿sabes? Tengo esa historia y esto es un carballo, no es un roble, ya está, es una carballeira, sí. Quien quiera entender, que entienda. Que cae de caixón. Vivimos aquí, todo lo que hacemos es galego, ¿no? Entonces, inicialmente empezamos a ver que en cosmética que no hay nada, no hay nada en galego, ¿no? Entonces fue como una especie de reto, de decir, aquí estamos, ¿no? Esta cosmética en xebre rural, en galego, por supuesto. Bueno, pues coherencia, ¿no? Con qué fas, dónde vives, ¿por qué no etiquetar en galego, al contrario? Yo pienso que sí, yo pienso que sí. Yo estoy indo mucho a feiras fuera. Cuando dices producto galego, es un producto que tiene un mucho prestigio, es decir, la presentación es muy buena, la calidad del producto también, la forma de producirse, todos estos pequeños productores ecológicos que están loitando mucho, están haciendo un trabajo fantástico y de una alta calidad que vamos, competimos con con el resto del mundo, pero sin duda, sin duda. Vamos a ver, pienso que sí, además es un orgullo, ¿no? De repente tú estás botando una crema para un Cumbraos Monterroso Lugo. No, como una cosa, ¿no? Decir que aquí donde, porque muchas veces la Provenza, la banda, pues vende Sigüenza, o sea que no, esto tiene que ser en galego porque es de una aldea. ¿Entiendes? Aldea global que tenemos aquí y que en realidad somos el futuro. Siempre. Aparte de que tenemos que estar orgullosísimas, ¿no? De lo que somos, donde vivimos, de todo. Con eso, que, a ver que nos venda así. Claro, vendemos también, es cierto, con toda pasión de que somos nuestras productoras. Cuando vas a una feira, aunque estés a estas horas que se ha agotada, cada gente que ven y enseña su producto y estás vendiendo un cachiño de ti, ¿no? Entonces, Dios, ¿con qué ganas? Que es noso, que no sé, ¿sabes? Tienes que transmitir eso, que es corazón de Galicia, pues para el corazón de toda gente que nos compra. Pues gusta, yes, ¿no? Parece como que es coherente, ¿no? Para que meterle pues, un nombre francés o un nombre tal a cosmética, ¿no? Que hacemos la cosmética de aquí, de Ulloa, por eso le va metido a Ulloa, o mu de vaca, guache pues, de herba, de todo, ¿no? Todo tenga su
a su historia, non é unha cousa que salir así de repente, non? Son moitos anos, non, de detrás para chegar a facer eso, cosmética. Pois que están facendo pois unha compra moi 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 boa. Primeiro na calidade, xa eso indudable, non? Pero aparte diso é tamén pois que estás apoiando pois a xente pequena, está Milulloa, Ribela, Soboral, Toupiña, Fincas Fadegas, Polemel, máis empresas que imos meter, non? O sea, que non é solamente L'Oréal que queda aí, non. Despois apoiamos os pequenos comercios, non vendemos en grandes superficies, e iso xa é un punto, Concho, solo por eso, non? Sí, todos os beneficios que dá, que de momento, bueno, non dá, todo para investigación, para novos produtos, para poder, casi é un reto que no próximo producto aparezca unha nova pequena empresa en ecolóxico, sostible, que vamos facer? Bueno, pues hai que utilizar, pues, por exemplo, viño da Ribeira Sacra, De Diego de Lemos, o temos aí. Claro, que pasa, que non temos de momento cartos para investir en demasía, non?